Carmen Conder, estoy grabando remotamente. Como valoras esta experiencia ti? Eu sempre estou aberto a experiencias. Entonces, levo moitísimos anos traballando en son músico, como ti ben sabes tamén. Pese a que moita xente pensa que as perspectivas de traballar na música como técnico ou como músico son contrapostas, eu penso que non é así. O sea, realmente, cando estás creando algo, podes facelo tamén desde a parte técnica. E entonces, extrapolando isto, eu fixen prácticamente de todo no mundillo do son, non? E isto para min foi a primeira experiencia, despois de dedicarlle máis de 30 e moitos anos da miña vida ao son, é a primeira vez que estou integrado nunha rodaxe dunha produción videográfica, non? E para min foi un entorno super amigable, moi colaborativo. Para min é unha experiencia máis das que tuve na miña vida e da que estou profundamente satisfeito e ademais moi contento de coñecer a xente tan interesante con que se poden ter e contrastar tantas opinións e tantas valoracións de moitas cousas. Que complicacións atopaches na túa labor? En principio, ubicacións de micrófono o habitual en ese traballo. Tamén te vas a encargar da postproducción de audio? Sí, ahora mismo precisamente acabo de estar falando con Guille e creo que vai ser bastante... Creo que traballamos dunha maneira moi optimizada, o sea, haberá que facer creación, haberá que facer cousas, pero nos amparamos moito en facer unha boa toma de directo, que despois, bueno, aparecen cousas o mellor, pero creo que se pode subsanar. Bueno, que che parece que todas estas historias veñan extraídas da realidade? Por un lado, a contraposición de que o home cada vez é máis seguro con respecto ao seu entorno, a natureza é sabia e fai que a mente de algunhas persoas vayan polo camiño de convertirse en seres especímenes. Vamos, falando claro, que se non morres porque te como o león, o teu cerebro fai que fagas unha trasgada para que palmes por facer unha tontería. Hai xente que cree que a Terra é plana, hai xente que non se vacuna, todo iso vai por aí, non? Aí digamos que ese é o quiz da cuestión. O sea, a evolución para evitar que a especie se quede con individuos pouco dotados ou que degraden a evolución propia da especie, o que fai é que ten que sair por algún lado. Ten que sair por algún lado, entonces a xente pois fai tonterías e palma. Como ves ti a conexión entre humor e morte en Galicia? A maneira de velo aquí se pode plasmar xa non tanto no humor, non quero entrar moito no humor porque non son a persona adecuada, pero si che podo decir que ao largo da miña carreira como técnico de son, estuve moitos anos en orquestas, tuve compañeiros que non eran deste país e estaban profundamente sorprendidos dun pequeno detalle. E o detalle era, acórdome de un compañeiro argentino, un estupendo cantante, que decía, pero estades tolos, facedes a festa do pueblo ao lado do cementerio. E eu pretendí explicar, pero mira, o problema non é ese, o sea, facemos a festa ao lado do camposanto, do cementerio, por unha simple razón, porque é a festa do pueblo. E o pueblo está composto por xente que está viva e por xente que está morta, pero todos son do pueblo, entonces non hai un momento de sordidez nin macabro polo feito de estar a festa ao lado da igrexa e do cementerio, que están prácticamente sempre xuntos. Entonces penso que o humor, máis que o humor, eu non podo dar unha perspectiva realmente do humor, pero si podo dar unha perspectiva de que existe sempre unha asimilación
de que os vivos e os mortos, independientemente de crenzas ou de sentimentos, son parte dunha mesma comunidade. Guille, está perfecto el audio.